preparado para xogar ese minuto final, un minuto final no que vos tamén pode ser protagonistas sempre cando chamedes o 618-388-087, o número que tedes que chamar se queredes vir participar aquí o Atrapan. Podemos ir igual de ben que lle foi o amigo José, que está aí no quinto chanzo a punto de pelexar por un bote de 39.900 euros. José, bonita cifra, Bonita, bonita. A min tamén me gusta moito os teus 25 anos de casado, pero este que son casi 40.000 euros, como te van a recibir na casa, O galla que sí. Con aplausos vanme recibir. O galla que sí. Vamos ter 5 preguntas por diante. Como sabes, por cada unha das que responda correctamente, levará 100 euros. Se crava as 5, se fai pleno, levaría o bote esos 39.900 euros. E para iso, imos coñecer as categorías de hoxe. Xogaremos con festas, música, comida, deporte e insectos. Temos un minuto e casi 40.000 euros de premio. José, Vamos alá. preparado? Preparado. Moita sorte. E tempo. Festas. En que concello celebraron o primeiro sábado de xullo o asalto ao castelo? En Vimianzo. É correcto. Música. Coruñés nado en Valladolid que presenta Noticias 4 e canta na banda de rock Durden. Paso. Paramos o tempo. 14 segundos e xa un acerto conseguido, José, moi ben. Ese Vimianzo onde celebran a festa do asalto ao castelo. Voltaremos a este capítulo de música, quédanos comida, deporte e insectos por diante. Preparado para continuar? Preparado. Pois veña, concentración. E tempo. Comida. En galego, pau pequeno e moi fino, rematado en punta, que se usa para limpar os dentes. Paso. Deporte. Deporte acuático no que participan 2 equipos de 7 nadadores que tratan de introducir o balón na portería contraria. Waterpolo. Paramos o tempo. 30 segundos clavados. Estamos na metade no Ecuador deste minuto final. Non conseguimos sacar na categoría de comida, na anterior, ese pau pequeno e moi fino, rematado en punta que se usa para limpar os dentes. Vai pensando en como se chama en galego esa ferramenta e veremos agora se o waterpolo é que buscamos na categoría de deportes. Sería o segundo acerto para aquí o amigo José. Continuamos? Veña. Pois vamos a darlle. Preparado. Tempo. É correcto. Insectos. Como se chama o conxunto de técnicas e coñecementos relativos á cría das abellas? Apicultura. É correcto. Música. Coruñés nado en Valladolid que presenta Noticias 4 e canta na banda de rock Durden. Paso. Comida. En pau, en galego, pau pequeno e moi fino, rematado en punta que se usa para limpar os dentes. Carbadentes. É correcto. Música. A un do bote estamos. Coruñés nado en Valladolid que presenta Noticias 4 e canta na banda de rock Durden. Un segundo. E tempo! Bravísimo, José! Aplauso grande para él. Que ben o fixo, a só unha resposta correcta. Te quedaches do bote, meu. Que ben xogado. Era Vimianzo que buscábamos no Salto Castelo, era o waterpolo que buscábamos en deporte, era a apicultura que buscábamos en insectos, era o escarbadentes o que buscábamos na categoría de comida e na categoría de música, o coruñés que canta na banda de rock Durden é Diego Losada. Diego Losada, mandamos un saudiño. Vais a acordar moito, José, de Diego Losada, pero tamén se vai acordar dos 400 euros colleitados. Parabéns, José, moi ben xogado, a gozalos. E ollo que no próximo programa máis oportunidades de levar o bote. Seguimos xogando por 39.900 euros. Non os perdades. Ata a festa. Ben xogado, moi ben, Moi ben, a unha, quedamos aí